Pero bueno, este tema é un tema que iniciamos, como ben tú sabes, no ano 93, que foi a primeira no Porriño, e seguimos facendo Porriño, Salceda, e a nivel... E agora mos. E agora mos, bueno, mos xa se fixeran noutra Esta é a segunda edición. Sí. E bueno, despois hai moitas outras, estamos pois, por Ourense, na zona de Coruña, en eventos máis pequenos, pero bueno, vamos facendo e aí estaremos o domingo desde as 6 da mañá, pois preparando para que ás 11, 10 e media, 11, cando queiran empezar, pois ter xa o... Alejandro, solo te dedicas a esto, ¿no? Tu agora xa está retirado, xa non traballas en Coren, nin Frigolur, nin nada. No. Solo isto, chámante para facer a festa dos callos e ser o cociñeiro. Sigo colaborando máis cos pueblos que ca empresa neste tema. É un tema porque me gusta, ven un equipo de... É porque sabes, porque pode che gustar, pero se non sabes... bueno, pero gústame colaborar. Depende de ti o bo sabor logo, porque a xente se come e o far mal. Gústame colaborar cos pueblos, porque te vas relacionando e vas conocendo. Bueno, pois un tema que mentras poida e me deixen, andarei de pueblo en pueblo.